Unha parte que consideramos moi importante e que está a ser conquistada tamén por xente que está a apostar polas redes sociais. Antes falaba a Sol de que o fascismo coase nas fendas nos algoritmos das redes sociais, pero tamén están a ser un espazo de resistencia e de memoria con proxectos tan senlleiros como os tres que hoxe traemos. Afortunadamente hai moitos máis, pero bueno, precisamente estas novas linguaxes, as novas formas de comunicación tamén serven para comunicar a memoria. Entón, bueno, temos tres proxectos seguidiños e empezamos con Leti Coado Chinto. Grazas. Bueno, benvides, benvidas e benvidos. Eu son Leti Mallán, historiadora, aínda que haberá xente que non lle guste que me denomine así, pero bueno, graduada en Historia, para aqueles que son un pouquiño máis carcas. Nada, vou vos contar un pouquiño sobre o meu proxecto. A do Chinto chamome en redes porque eu son a neta de Moncho de Lola do Chinto, entón, como os meus avós forman moito parte da miña historia, pois o meu alcume tamén o trouxen a redes sociais. Vou vos poñer dous exemplos rapidiños, porque supoño que estaré descansades xa tamén, entón xa vos deixamos un pouco en paz. Vou empezar polo primeiro, que foi o primeiro vídeo que gravei, co que inaugurei as miñas redes sociais. Foi en base a un traballo que fixemos para o mestrado, despois fixen o mestrado con Alex e con Sara, de Historia Contemporánea aquí en Compostela, e para unha materia sobre violencia e memoria histórica quixen tratar un tema que foi o suceso dos mártires de Cans, que tivo lugar no meu concello, en Porto do Son, concretamente na parroquia de Santa María de Nebra. E claro, neste sentido, toda a xente do Son escoitou os mártires de Cans. Os mártires de Cans, de feito, temos uns monumentos, ou sea, un monumento á lembranza dos mortos de Nebra. Que pasa? Cando eu quixen facer este traballo, atopeime con que preguntaban na miña casa os meus avós que pasara, ninguén sabía. Preguntaban na zona aos veciños, si, eses foron uns que mataron. Mártires mataron, ata aí foi o único que chegara eu tamén, pero ninguén sabía dicirme que pasara. Entón, este silencio impresionoume, porque a máis miña avoa dixome, eu coñezo a unha descendente dunha muller que morreu neste suceso, pero non lle preguntes polo tema, Eu, Dios mío, pero que pasaría? Ninguén sabía que pasara. Entón, bueno, recorrín a un libro de Mariño, que aínda que non é cronista do Son, bueno, debería selo, porque ten, bueno, unha recollida de información increíble. En resumo, é un suceso superinteresante que vos convido a ler sobre el. Foi un grupo de 300 labregos e labregas que se levantaron en contra da subida abusiva dos impostos e que foron cosidos a tiros pola Garda Civil. Morreron 4 persoas, 3 mulleres e un home no acto e moitos resultaron feridos. Claro, o contexto é increíble, porque esa organización de 300 labregos na Nebra da época a min pareceme brutal. Labregos e labregas, que sempre excluímos as mulleres, pero as mulleres tamén estaban presentes aí. E claro, a min o que me impresionou, a modo de historiadora, pois impresionoume moito todo o suceso en sí, pero ese silencio de despois para min foi brutal, dicir, somos xente de aquí que non sabe que pasou ao lado da nosa casa. Entón iso foi o que me animou a facer o meu primeiro vídeo, e rachar con ese silencio, coñecer de onde ven e rachar con el, non? De feito, creo que é un pouco arma arrojadiza este feito en Porto do Son, porque o centenario da súa morte, bueno, o aniversario deste suceso é o 12 de outubro. Entón, quen lle leva flores a esta pedra, bueno, estas que están aí postas, doumas miña abuela para que se levara eu o día 8 de maio, pero normalmente os que van o 12 de outubro son os do BNG. Entón, claro, aquí temos as personaxes e a memoria histórica como arma arrojadiza, non? Vemos tamén o que pasou con Moncho Reboiras aquí en Compostela, que é un etarra, bueno, de todo. Sin embargo, Fraga, que bueno que nos trajo la democracia, quero decirte, sabes? Esas personaxes que escollemos para defender a nosa memoria tamén é moi importante. E claro, isto empregase, eu creo que no meu concello que pasa é que, claro, como ya los del BNG le llevan florecitas, pues ya está, ya vamos a pasar, isto non é importante, porque non lo es, porque son gente que creo que a xente do PP do Son e moita xente do Son non sabe nin que pasou aquí, porque non lles interesa tampouco. Entón, pois bueno, tamén quería neste sentido falar deste silencio
que xa escoitei a bastante xente falar do silencio na memoria histórica como a perda de memoria. É todo o contrario, o sea, o silencio tamén é un xeito de formar memoria histórica. Esta memoria céntrase, o sea, créase en torno ao silencio, porque despois de todo isto a xente está asustada, non queren falar, e co silencio ven o esquecemento, que para as autoridades é moitísimo mellor que se esqueza que se recorde. Entón, o silencio non é unha forma de perder a memoria, no caso personal pode ser, non? Pois falei desto con esta persoa, non sei que, me olvidé, eso es que perdí a memoria. Sí, pero a memoria histórica funciona diferente, construese tamén en base ao silencio. Aquí temos unha construcción, o sea, un exemplo de construcción da memoria histórica completamente en base a ese silencio, porque compensa que non coñezamos a nosa historia, compensa que non coñezamos que hai 110 anos levantouse un grupo de 300 labregos protestando contra unha injustiza, souberon organizarse, souberon loitar, pero é mellor que non se saiba aínda a día de hoxe, non? Este primeiro vídeo que fixen, vou non levar un poquinho máis como o proxectei nas redes, foi moito máis informativo, basicamente porque a min interesábame que a xente da zona coñecera o suceso. Entón, simplemente fun eu falando do que ocorrera aquí. Por outra banda, este 8M subín un vídeo sobre o padroado de protección á muller, e aquí cambiei un pouco o xeito de comunicar este suceso, non? Que comecei, claro, como hai xente que di que, bueno, agora está super de moda, que con Franco se vivía mejor, que as mulleres estábamos super protegidas con ele, todo o rollo, dixen, sí, pois vou coller estes padroados e vou dicir, vale. De feito, empezou o vídeo dicindo, sabedes que durante o franquismo houve un órgano específico para a protección das mulleres? Entón empezou así, dicindo, sí, claro, eles querían erradicar a prostitución, endereitar esas menores de idade consideradas díscolas, tal, ata que hai un momento que digo, sabedes por que poderían as mulleres entrar neste padroado? Pois por fumar pola rúa, por darse un bico no cine, por ter fillo solteira, por ser pobre, en plan, e aí doulle un giro e digo, pois por cualquier cosa, basicamente. De feito, despois fixen un exercicio coas miñas seguidoras, que era preguntarlles por que elas a día de hoxe estarían no padroado de protección á muller. Absolutamente todas estamos, en plan, se non é por fumar é por morrear no obradoiro, sabes? Entón, claro, foi como unha dialéctica máis achegada, porque ás veces, sobre todo dende o noso ámbito, que é a historia, cando metes un pouquiño unha chapa, ya, desliza, desconecta, non fago caso. Entón, claro, eu fixen un gancho que a mí me chamaría a atención, decir, como que durante o franquismo había algo que protexía as mulleres? Entón, despois doulle unha volta, e para rematar o vídeo digo que non podemos facer memoria do franquismo sen ter en conta estas mulleres, porque ao final, durante a democracia, estes patronatos cubríronse con manto de gloria, en plan, non, metemos aquí as mulleres que non se adaptaban á sociedade e foron super ben acollidas polas monxas, que eran unas hijas de puta, yo os adelanto. Entón, claro, é como decir, se vamos a abarcar ou intentar abarcar todo, no caso do franquismo, que é algo moi recurrente agora mesmo en termos de memoria histórica, non nos podemos esquecer destas mulleres, porque ademais é que foi ata o 85 estes padroados seguiron existindo, e temos testemunhos de mulleres que viviron neses padroados, entón están aí, sabes, escoitas falar, basicamente, porque hoxe, non sei, parece que hai un medo a todo. E xa para rematar, pois nada, quería retomar un pouquiño eso, non, de que nesta era do consumismo, de redes, de estar todo o rato con estímulos, esquecémonos un pouco de que esa memoria, o sea, eu non dubido que o meu vídeo sobre os mártires de Cans veuno moitísima xente, porque veuno moitísima xente, todo o mundo, que ben, coñecía isto, pero non sabía que pasara. Se lles pregunto a día de hoxe que pasou, eu creo que non se acuerdan. O sea que a información que vemos tamén hai que retela. E así como anécdota, claro, eu fago contido sobre máis cousas, pois historias que me conta a miña avoa da cultura de Porto do Son, da historia e demais. Pero claro, dime conta, dixen, vou poñer a portada dos vídeos nos que máis trato a memoria histórica, porque son as xornadas fai memoria. Non vou traer aquí a miña abuela facendo unha tortilla. Entón, dime conta, e me sentí moi orgullosa de que a meirande parte dos vídeos que teño tratando a memoria é sobre a memoria de mulleres. Entón, foi algo do que eu non me din conta ata que o fixen e dixen, joder, que bo gusto teño, e que non foi algo intencionado, non? Desde mulleres concretas, por exemplo, as que traballaban en Masó na fábrica de conserva, como mulleres de Porto do Son, a primeira que fixo Joaquina García García, que foi a primeira que fixo un traxe de augas como que coñecemos hoxe en día,
e despois pois cousas tan simples e coa que quería xa fechar, que non sei como vou de tempo, pero bueno, xa remato, que era como parían as nosas devanceiras, non? Que ao final eu creo que recordar iso non é só un exercicio de xustiza, senón que hai que construir tamén a memoria histórica estáse construindo, tamén hai cousas que non teñen aínda unha memoria histórica conformada e podemos facela nós. Entón, eu comezo este vídeo dicindo como parían as nosas devanceiras. É que non temos información. Nós, como mulleres, estamos desligadas deses procesos, pero os homes como homes tamén o están. Nin estiveron moitas veces presentes nos nacementos dos seus fillos e fillas, e tampouco saben de onde viñeron eles, que todos nacemos igual, refírome. E remato o vídeo dicindo que lle preguntedes ás vosas aboas como pariron, porque hai historias para non dormir. Entón, fecho isto, propoñéndovos que tamén construamos un pouquiño de memoria histórica neste tema e que se tendes a oportunidade que lle preguntedes ás vosas aboas ou bisavós como pariron. E despois me contáis, a ver que tal. Graciñas. Bueno, non sei se hai algunha pregunta, pero se non resolvemos despois, deixamos que pasen Sara e Álex. Sí. Bueno, moitas grazas,